A Feira do Mel chega ao ano máis a Pontevedra coincidindo coas festas da Peregrina, unha cita que se celebrará na Rúa Serra fronte á Praza de Abastos e que contará coa presenza de 6 apicultores, unha filloeira, un posto de queixo e outro de cervexa artesán. Todos os días haberá extracción de mel e degustación de yogur con mel gratuita. Este ano nos fordábamos as mans cando arrancou a primavera porque víamos que íbamos ter unha produción bárbara, pero foi hasta mes de maio, junio, porque despois apareceu o problema que temos entre mans todos, que é a avispa velutina. Apareceu a atacar fortemente as colmeas, bloqueas na entrada, non as deixa traballar e, digamos que a última etapa da cosecha, vímola truncada por a velutina. Do 12 ao 20 de agosto esta cita acollerá numerosos obradoiros e charlas. Nelas estará moi presente a vespa velutina, unha especie que está acabando con multitude de colmeas na nosa comunidade. O problema da velutina non é un problema de apicultores, o problema da velutina vai ser un problema medio ambiente, de protección civil, e vai ser un problema moi gordo, principalmente nas ciudades. A velutina se está vindo hacia as ciudades. Nos ataca as abellas. O que lle fai as abellas é que lle fai unha presión moi grande diante da entrada. As abellas con esa presión non salen, e se non salen, se non recollen alimento, pois non poden almacenar. Con outro inconveniente de que elas van consumindo o que hai dentro, e, bueno, se o transportamos á antigüedad, non era máis nada que o enemigo está fora do castillo, está rodeando hasta que se renden. Normalmente as abellas o que morren é de fame. Unha cita que todos os días contará con obradoiros de extracción de mel, degustación de yogur con mel e degustación de cervexa con mel gratuita. Tamén contará con filloeira e cunha exposición sobre a vespa velutina.